Francisco Miguel era un explorador de formas, ela é a súa compañeira vital e a súa compañeira creativa, cunha gran cultura, cun interese especial por aprender. Claro, era a súa musa, era o seu modelo, era todo para ele. Xira quere facer crónica, quere deixar memoria, quere contar o que pasou. Até 7 veces Xira coloca o topónimo Bertoa no seu texto, é dicir, esa teima de Xira en sinalar o sitio, pois tal vez tivera tamén como objetivo pois que alguén algún día abrise esa fosa, localizase os restos de Francisco Miguel e lle dese finalmente sepultura, non? O párroco daquela época fixeron a esmola xunto cos veciños para mercarlle 4 caixas de madeira a eses corpos para darlle unha sepultura o máis digna posible, non? A obra dese período, tanto mexicana como galega, dos últimos anos, ciertos anos 30, digamos, del, ese tipo de figuración de realismo máxico, tivo que ter un impacto visual moi grande. Creo que influiu muitísimo na obra de Urbano Lubril. Eu comparo a Francisco Miguel con García Lorca. El foi asesinado, pero que creación artística teria producido Francisco Miguel ao longo dunha vida normal, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.